Hoy es el Día Mundial de la Arte. Vale. ¿Qué nos podes decir? ¿Qué ideas quieres comentarnos? É sabido que a creación artística ten efectos de organización subxectiva para as persoas que así o levan a cabo, controla a angustia, limita a angustia e permite crear unha obra a partir da cal se pode construir un lazo social e vincularse co mundo e que este recoñeza a capacidade artística en función da calidad que a obra lle otorgue a obra, vamos, ¿no? Neste sentido, este taller está sobre todo dirixido nesta dirección de ter efectos subxectivos a partir da creación particular de cada un según o interés e a capacidade de cada un. ¿Y qué beneficios aporta a arte aos pacientes? Ben, como dixen antes, ten estes efectos subxectivos, en algún caso permite a estabilización dun paciente psicótico e noutros casos permite que un paciente con risco de descompensación non o faga e permitille funcionar e presentarse como un artista no mundo. Isto non é calquer cousa, porque un efecto da psicosis é o aillamento e a soedade. Neste sentido é moi importante a construción dun lazo social para cada paciente. E aquí en Piñor, pois sigue manténdose a tradición que tiñamos tamén en todo o mundo. Entón había talleres de laborterapia que supuñan a dirección de cada taller por parte dun mestre e, sobre todo, ca intención de reproducir obras ou modelos que o maestro lle presentaba. A diferencia con este taller é que aquí eso non é así, senón que se promove a creación singular de cada un. Neste sentido, non hai unha reproducción ou non se valora a reproducción nin a imitación de ningún modelo que lle presente ningún mestre. Hai unha persoa que está ingresada aquí, que é un gran artista, por outro lado, e el conta moi ben como a imitación de obras ou modelos lle reporta un gran éxito digamos, de público, porque todo o mundo valora estas grandes reproduccións, pero, sin embargo, a él non lle atenúan o seu malestar. Sin embargo, cando crea, si isto ten un efecto de atenuación da angustia, do malestar propio, que a imitación non consigue.